Multiusos Fontes Dosar e Complejo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal están? Benvidos. Comezamos falando do Santiago Futsal neste espazo de deportes. O Santiago Futsal que ten mañá unha nova cita no multiusos de Sar. Enfróntase ou unha con Zaragoza. E Santi Valladares, como xa é costume nesta temporada, ten que facer fronte a novas lesións. É que o adestrador do Santiago Futsal preséntanselle contratempos continuamente por mordas lesións. A Mario Costa, o que ainda lle agarda unha longa recuperación, súmaselle agora a Hugo, que terá que ser operado dun dedo do pé, pero o técnico toma o da mellor maneira posible. Temos aí 12 chamas del filial que están a disposición del primer equipo. Vamos a este, esta convocatoria viene, la completamos con, con Pablo, con Pablo Tallón. Ora el filial já está rodado, No como al principio, que bueno, empezaron tarde a la competición e non estaban para... Pero ahora tenemos ahí gente de sobra. Os santiagueses atópanse na cuarta posición da tabua e reciben mañá ás nove da noite o oitavo ou unha con Zaragoza. Nosotros estamos en unha posición, sigo diciendo o que decía as semanas anteriores, unha posición moi privilegiada para, para estar na Copa. Después depende de en que posición te queres clasificar, no? Cuarto, quinto, sexto, séptimo, octavo, no? Nosotros queremos clasificarnos, si podemos ser de primeros, no? de Eso va a ser complicado, pero cuanto máis arriba mellor. E claro que esos tres puntos sí que es deixar un rival como o outro día, dejar un rival directo pues fuera de la un poquito máis alejado, no fuera, pero máis alejado de nesa posición de cabeza e con 20 puntos ya sí que o que fuese en octavos eu lo que estaríamos, no. Os de Santi Valladares veñen de cortar na anterior xornada a súa condición de invictos, pero iso non cambia para nada a confianza dos xogadores, cal a clave? Eu tengo un una parte de mí de jugador todavía, ¿no? Y a mí me gustaba que a mí me gustaba que me dejasen hacer. Porque porque creo que siempre hay que dejar hacer, ¿no? Jugar todos a lo mismo, pero pero conocernos unos a los otros, saber cuáles son las habilidades de mi compañero y lo que puede llegar a hacer en cada momento y yo estar pendiente de que va a suceder eso. O adestrador tamén quixo mandar unha mensaxe á afección para que se achegue ao multiusos a apoiar o seu equipo. E imos falar agora de fútbol, imos falar dun campus, un campus moi especial, vai pola súa segunda edición, vai se celebrar os días 26, 27 e 28 deste mes. E digo que é especial porque leva o nome dunha xogadora de fútbol, unha xogadora, unha muller, Vero Boquete, que é santiaguesa. Hoxe imos falar dese campus coa directora do mesmo, que é Uxía Parcero, acompáñanos aquí no plató. Uxía, ben vida, que tal? Ola, ah. boas tardes. Moitas, moitas gracias por invitarme. Uxía, que é a directora de, deste campus, que é a segunda edición, fixose no, no Nadal pasado a primeira, supoño que cando repetídese é porque quedastes contentos e satisfeitos de como foi, non? Sí, a verdad que para ser a, bueno, a primeira edición non teníamos experiencia neste tipo de, de eventos, eh, a verdad que quedamos moi satisfeitos tanto nós como os participantes, os pais, eh date conta que foron 156 eh, rapaces e rapazas, que creo recordar, uh -huh. que bueno, foi un un éxito rotundo, non contábamos con con esa participación, non? Precisamente como dixo, ano pasado des novos nesto de organizar un campus, es, supoño que estaríades tamén así un pouco perdidos, nesta edición custou menos traballo xa a organización ou tamén hai o seu. Bueno, eh a organización quizá foi máis sinxela porque xa viñamos pisando un terreo xa coñecido, non? Un pouquiño o que nos pasa a todos, supoño, é, este tempo de crise, non? Que, que bueno, os colaboradores, os patrocinadores, desde aquí quero darlle, bueno, as gracias, non? O agradecemento porque son tempos moi difíciles e cada un co seu grediño de area, pois fai posible que isto salga adiante. Encontrades moito apoio? Porque sendo un, un campus novo, e eh, quizáis, bueno, agora ver o Boquete xa ten un nome, xa ten moito tirón, pero ao principio un pensaba, pois, quizáis, unha muller futbolista non teña tanto, tanto tirón, como dicimos. Non sei se recibistes moito apoio, e así a xente está con, con vos, eh, animándonos a que fagades iso. Sí, a ver, eh, o, o primeiro ano, pois, eh, a xente, había xente que sí que seguía, que sí que a coñecía, pero outra, outra xente incluso de Santiago que, que parece increíble non que teñamos a mellor xogadora do mundo posiblemente a mellor xogadora do mundo e que, que non sabía que nin que existía non? Entón, o ano pasado incluso os participantes teñamos un poquinho de medo de que os nenos se botasen atrás de decir, boa, é unha muller pois non lle gustaría moito participar pero para nada o sea, Os rapaces encantadísimos, e incluso pedindolle autógrafos nas botas o último día, eh de feito nos seus equipos, pois dicindo, "Boa, campus de ver a Boquete, tal", o sea, pasaron un genial, e, e bueno, un pouquiño é a resposta e, de, de que claro, é unha das mellores xogadoras do mundo. Estamos a falar, digamos que da Messi ou, ou do Cristiano Ronaldo en feminino, non? Dicías antes que foron 156 rapaces, exactamente, que estiven repasando antes do, do uh -huh. ano pasado cando estivemos ali. Non sei se ampliades ampliade se tendes un determinado número nesta edición. Claro, un pouquinho aprendendo do, do, do ano pasado. Non? O ano pasado teñamos pois, un tope de 100 participantes, o que pasa que nos vimos desbordados da, de cantidade de, de, de xente que se quería apuntar. Ao final, xestionamos gracias ao Concello, pois outro campo podemos chegar aos 156, non? Este ano, eh, xa che digo, o tema da, dos tempos nos que corremos, eh, entendemos que, pois que a xente donde primeiro recorte se xa, digamos, no ocio, non? Ainda que o noso campo, a parte de ocio, é formativo. Pero, bueno, temos mm, os campos xa gestionados hasta un máximo de 200 participantes, uh -huh non creo que cheguemos aos 200 participantes, eh, 100 sería, sería un bo número este ano, non? a pesar de que o ano pasado foran 156, 100 sería un bo, un bon número, e se si repetimos os 156 do, do ano pasado sería todo un éxito. Non? Bueno, de momento ainda hai tempo porque as inscripcións rematan o día de 19 de ainda, non? Sí. Ainda pode ir... Sí, demos, é un, que... eso, un o plazo un poquinho máis amplo, porque o ano pasado, xa che digo, lanzamos a inscripción en catro días tiñamos o cupo xa cheo. Entón este ano un poquinho estamos ahora mesmo cos medios de difusión, no? Mm. Pues, a parte de, bueno, en internet, todo Facebook, Twitter, a página mm. web do campus, a página web propia de, de Brónica Boquete, estamos eh, pues, nos, de eh, difusión nos colexios, no? tanto na Salle onte, fomos no mm. Clube Deportivo La Salle, hoxe no colexio Doña Enma en Milagrosa e eh, bueno, ainda nos quedan moitos adestramentos en varios clubes como pode ser o Luns en Villestro con todas as categorías inferiores no Dubra tamén e eh, bueno, eh, máis non podríamos o, ojalá po, podésemos chegar po, pasa que Vero ten unha xenda Eh, super, super, super ocupada Oxe, de feito, está en Coruña na, facendo un calendario navideño de, con Coca-Cola, non con grandes deportistas galegos. É que ven uns cantos días e eh, hai que acaparala, non? Nada, é todos... imposible, o sea, imposible. Estivo na, na gala tamén dos premios do diario AS, ah, que sí? estivo nominada tamén, así uh -huh. que moitas felicidades para ela que está aí facéndose o contra os grandes deportistas. Sí, no? de feito é moi curioso porque hai unhas imaxes no, bueno, internet, no? No, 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 uh -huh. non nos chegan outro tipo de imaxes porque é eh, o que che digo, a pesar dos tempos nos que corren este mundo ainda sigue sendo un poquinho machista, non? Uh -huh. A min tocou menos miñas carnes, a ela estalle tocando un poquinho menos, pero, pero sí que sendo un poquinho machista de feito, ela foi a que lle entregou o trofeo a Iker Casillas, por exemplo sí. ¿no? eso para alguén, para unha rapaza de Santiago entregar un, un premio así a, a Iker Casillas ten que ser impresionante. ¿no? Xa preguntaremos a ver cales foron esas sensacións de estar ali entregando ese premio. Quería, Uxia, que me contaras como se urdiu a idea de, de facer este campus. Non sei sé si se, se foi, como decimos, a primeira edición foi o Nadal pasado, non sei sé si se foi Vero que dixo, pois, pues quero facer algo na miña cidade, ou se fostes un pouco os amigos, ti que adicaches ao, uh -huh. fútbol, e como decías, sabes o que é ser unha muller no mundo do fútbol, uh -huh. Non sei sé si se que fostes un pouco todos que quería desfacer algo especial. A ver, a idea parte dela, non? O sea, ela leva toda a vida recorrendo tanto España como o resto do mundo, digamos, porque estuvo en Estados Unidos, en Rusia, ora está en Suecia, chamar unha de, de, mil países máis, non? Pero polo da hora só estuvo nesos no tres. Eh, bueno, a idea era, era foi dela, ¿no? Que quería facer algo co deporte básico un dos objetivos do, do campus é fomentar o deporte feminino. Non? Nos non cerramos a porta os, os nenos, precisamente por esa barreira que nos, eh, uh -huh. e eh, eh, ela, eh, tivo de pequena. Non? Entón, nos queríamos facer o misto. Entón, de 6 a, a 16 anos, perdón, pois poden asistir tanto nenos como nenas. Pero un pouquiño a, a idea de, da súa imaxe é para que as nenas que vexan, que teñan un espello, un referente, onde mirarse, e que non se, digamos, acomplexen por xogar o fútbol, non? Sino que se sintan orgullosos de que hai xente que chega moi arriba. De feito, estamos falando, ojalá, do posible balón de oro do, do ano que ven, non? A ver se, se pode, porque ás veces non, pero esperemos que Vero teña esa sorte eh, non sei que esperades este ano que, que poida facer que repercusión poida ter ese campus non sei se, se Vero quere darlle un enfoque especial ou non sei que, que idea tedes para Para non, este ano? un, un pouquiño a ver, o ano pasado fixose pois pues, unha experiencia de piloto, digamos, por chamarlle mm. así, non? Eh, queríamos facelo de forma anual, Entón, eh o noso primeiro obxectivo é fomentar a práctica deportiva, non? Eh sempre dentro duns valores. Os nosos eh, adestradores, o sea, os monitores son adestradores titulados, xente licenciada en NEF. Eh hai enfermeiros, hai fisioterapeutas, eh, xente é eh, un equipo moi competente, de feito o gran éxito do ano pasado, aparte de, de da figura que que en que enmarca, non? Eh pois a profesionalidade de, de dos nosos monitores, non? Ademais, o ano pasado hubo visitas especiais de de xogadoras que tamén foron profesionais, uh -huh. non sei se tedes preparada alguna ou se se poden decir ou aínda estades xestionando. Si, sí, eh é o que che digo, un dos objetivos, é eh, sobre todo fomentar o, o a práctica deportiva, pero sobre todo o feminino, ¿no? Entonces, eh o ano pasado achegamos ao campus pois xogadoras internacionais, uh -huh. seleccionadora galega, por exemplo, María Verdanca eh, internacionais, pues, pois unha brasileira, Sousa, Bea Seixas, uh -huh. Marta Figueirido, que ahora mesmo está en na selección española. Eh, un pouquiño é eh, traerlle eh, exemplos, non decirlle as nenas, si sí, podedes chegar, non, traemos uh -huh. exemplos. Este ano xa están confirmadas eh, dúas xogadoras internacionais, galegas ademais, como son Maripaz Vilas e Ana Buceta, non? xa que están xogando uh -huh. no español no Levante, E bueno, queremos que as nenas, as nenas e os nenos vexan que o fútbol non só é un deporte de nenos, de homens, no? sino que as mulleres temos un papel moi importante. Que crees que pode ensinarle, Vero, a, tanto as nenas como os nenos, sobre o fútbol e sobre o, o seu traballo, o seu esforzo en xeral? bueno, eh, Vero, o, o que lle vai a enseñar, vai ser un poquinho, vai falar con eles, porque ela, de feito, vai, está se metendo en todos os grupos, todos os grupos van a destrar con ela un par, un par de, de minutos cada día, ¿no? porque hai, hai moitos grupos, non pode estar toda a mañan con un grupo. Entón, moito, moito que lle vai a enseñar é toda a súa experiencia nacional e internacional, non? sobre todo os nenos quedan encantados de escoitar a, a Verónica, sobre todo porque é unha é unha chica moi humilde. É unha chica que que bueno, que que che conta as cousas que lle pasan, que son extraordinarias, con unha normalidade pasmosa, non? Entonces, un pouquiño as nenas, sobre todo os nenos tamén, non? Pero pero as nenas vense reflexadas nesa posibilidade de poder chegar ou de alcanzar o éxito, non? un pouquiño o que caracteriza a Vero eh, pois que con traballo, con sacrificio, con corazón eh, podes chegar ao máis alto Ti que coñeces a Vero dende hai moitos anos antes de que fora ese boom E eh, esperabas que lle puidera pasar algo así que puidera de repente unha rapaza de aquí de Santiago pois pues, ser unha das mellores xogadoras do mundo de feito, cando estivo en Estados Unidos pois pues, foi nomeada mm. a mellor xogadora e suponse que era a mellor liga do mundo, ou seja, que máis ou menos podemos dicir que é a mellor, non? Sí. Non sei se si, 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 te esperabas que lle pudera pasar algo así. A ver, nos, a xente que xogamos con ela, que, que convivíamos con ela, o único que sabíamos, o sea, o único que sabíamos é que iba a chegar alto, non sabíamos donde teria o pico, o único que, que digamos, rezábamos non era para que non se lesionase porque o tema das lesións neste deporte, bueno, neste en todos, é, mo é moi importante. Entón, sabíamos que se non se lesionaba, que a súa personalidade, co seu sacrificio, co seu traballo, date conta que é unha muller que vive para o fútbol. Por e para o fútbol. Ela levántase pensando en fútbol, coídase pensando no fútbol, traballa pensando no fútbol, e de feito está na cima, precisamente porque ten a cabeza moi asentada, pese a súa a súa, pequena, digamos, os 25 anos que ten, non? É moi madura para, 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 a súa, para a súa idade. Incluso xa con 18 oito anos teña unha, unha madurez impresionante. A xente, bueno, pois Dicía, non me creo que teña 18 oito anos pensando o que pensa e acadando o que realmente acadou. Non? Hai moita xente que con menos pois Pérdese polo camiño, digamos, así, non? Vai un pouco. Sí. <laughs> pois, o xa, rematamos xa. Moitísimas grazas por vir. E, bueno, seguro que Vero está super contenta de que fales con tanto agarimo dela e con esa pasión. Esperemos que saia ben todo no campus. Recordamos que as inscripcións están abertas a todo día de Zanove, que se celebra o 26, 27, 28 que a semana de noite boa para aclararnos. Moitísimas grazas, Oxía, Vémonos yes. por aí, polo campus, como pues ano pasado. Mo, pois pues <laughs> moitas gracias, espero, Xeli. <laughs> Moi ben. Pois nos voltamos mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.